Hoxe damos un paseo por Pontevedra a través dos edificios da Deputación. Comezamos no edificio Castelao do Museo de Pontevedra e continuamos polo arquivo. Seguimos a andaina polo edificio Sarmiento, o García Flórez e o Fernández López nas portas da Ferreiría. Deixámonos sorprender pola monumentalidade do antigo convento de Santa Clara, un espazo pendente de reforma para reabrilo á cidadanía. En escasos 5 minutos a pé, chegamos ás ruínas de San Domingos, o edificio máis antigo do museo. Sabíades que é monumento nacional desde 1895? Na Praza de Santa María atopámonos co Palacete das Mendoza, que fai 20 anos como sede de turismo Rías Baixas. O edificio, vinculado á familia Méndez Núñez, é obra de Alejandro Rodríguez Sesmero, artífice tamén do Pazo Provincial. A sede central da Deputación en Montero Ríos abriu ao público a finais de 1890. E non sería ata 2011 cando pola necesidade de espazo se inaugurou o edificio administrativo na antiga Delegación de Educación, a escasos metros do Pazo.